O sea, que realmente teríamos Este xoves incluso reuniuse a Xunta de Emerxencia e Seguridade para deseñar o dispositivo para a feira do cocido de Lalín. Na xuntanza participaron axentes da Policía Local, da Garda Civil, de Protección Civil, dos bombeiros e da Axencia Galega de Emerxencias. Será este organismo o que traia a Lalín un posto de mando avanzado. E este é un camión que trae un posto de mando avanzado, claro, como en un vehículo móvil, pois pode ser desplazado onde se quera. Está máis ben pensado para grandes emerxencias, pero neste caso, cando hai un operativo moi grande de seguridade, pois creemos que pode facer un bo servicio. Este posto de mando avanzado estará ubicado na Praza da Igrexa. Dispón dunha cámara con capacidade de xiro de 360 graos e dun sistema de comunicación vía telefónica, mediante radio ou incluso por satélite. O seu fin é manter contacto en todo momento cos axentes do exterior e mellorar a coordinación entre eles. Que por unha banda vai a reforzar, como ben comentaba Víctor, dous aspectos. O primeiro aspecto vai a reforzar o dispositivo de seguridade, e sobre todo determinados puntos críticos que interesa que estén videovixiados. Vais a conseguir gracias a este camión, xa que unha das funcións que ten é efectivamente unha cámara que permite grabación continua durante 24 horas. Esa grabación continua queda nun soporte físico que despois se pode trasladar pois a calquer lugar mediante pois soporte magnético habitual, como pode ser un DVD. Para o cocido haberá tres ambulancias preparadas, unha na Praza da Igrexa, outra na Rúa Pintor Colmeiro e outra na Molinera, que tamén baixaría a Colón. Para velar pola seguridade traballarán unha docena de axentes da Policía Local, 18 membros de Protección Civil, a Garda Civil triplicará os efectivos e haberá tamén membros do Corpo de Bombeiros.